moi rápido, vimos no treito de Mosteiro, cheo de trampas, bueno, conseguimos liberar con un susto un pouco grande, deste, pues, algo mellor. Este mellor porque ademais xa o conocedes de outros anos. Claro, eu o ano pasado non o corrín, porque, bueno, botei-me fora xa nos primeiros compases do rally, pero, bueno, este ano con un pouco máis de sorte, pero encontrei con tamén moi bueno. Bueno, pues moita sorte ahora para a segunda pasada do de Mosteiro, nos vemos despois aquí de noite, a ver como rematamos o rally. Vale, eso esperamos. Gracias. Muchas gracias.